A plataforma SOS Sanidade Pública de Pontevedra botarase á rúa o vindeiro 25 deste mes. Van organizar unha concentración ás portas do Hospital Provincial ás 8:30 do serán, reclamando ya a Xunta que desvele os seus plans para os cartos que vai recibir do Goberno Central destinados a cubrir os gastos derivados da pandemia do coronavirus. Facemos a concentración pois un pouco para, digamos, para recordar e incluso para exixirlle ao presidente Núñez Feijóo que nos diga en que vai a gastar os cartos que veñen para a Comunidade Autónoma Galega da Sanidade, porque moito nos tememos que, segundo declaracións que fixo, pois eses cartos van a ir para a privada. Dende o colectivo consideran que agora é o momento de mellorar as condicións do persoal sanitario e blindar o sistema público. Entenden que coa crise da Covid-19 quedou demostrado que os recortes acaban pasando factura. Por desgracia, veu a suceder o que nos decíamos, que os recortes na sanidade matan. Entonces, si se recorta, se privatiza, seguimos co mesmo modelo cando se quedou demostrado que ese modelo privado non sirve, o que sirve é reforzar o público. Tamén decimos que agora é o momento de apoiar ao personal sanitario, que foi o que nos salvou de todo este tema. Ademais, a plataforma SOS Sanidade Pública de Pontevedra pide tamén unha volta á normalidade para a sanidade, cun reforzo da atención primaria. Temos que reforzar a atención primaria, temos que volver á normalidade, non a esta nueva normalidade que nos queren poñer. Por que? Porque agora mesmo os centros de atención primaria siguen pechados. A ti te atenden por teléfono, entón nós o que non queremos é que se cronifique ese sistema. É dicir, eu poño un exemplo, se agora ti chamas ao médico de familia ou á médica de familia e te atenden, che din tose, que saben eles a 4 kilómetros si esa tose é boa ou é mala, non? Entón, temos medo a que, por o que estamos escoitando, que non se cronifique o mismo modelo que tiñamos. Temos que volver ao de antes. A concentración prevista para o vindeiro día 25 vaise desenvolver seguindo as medidas de seguridade correspondentes. Por iso, piden aos veciños que queiran participar que garden a distancia mínima e empreguen en todo momento a máscara.